Estamos todos, sí. Bueno, pois moi bo día a todos e a todas e moitísimas gracias por vir. Eu teño que empezar dando as gracias agora que tamén vos anuncio que durante 15 días faremos un pequeno parón nas rodas de prensa, tamén nas xuntas de goberno, bueno, por motivos obvios de estacional nas fechas que estamos, que colleremos algún día de descanso, simplemente pois prácticamente a primeira quincena. Non obstante, eu estou sempre sabedes que estou a vosa disposición. Creo que tedes casi todos o meu teléfono e algún se lle falta, non hai ningún problema, pode baixar ao bar e consigo en calquera sitio, porque a verdade é que si me pasa en todos os sitios, en serio, completamente o meu teléfono está a vosa disposición para calquera cousa na que seamos de utilidade, para aclarar sobre todo, porque me gusta máis que se pregunte que se supoña, non? E nada, pois o que o primeiro é eso, dar as gracias, efectivamente, porque vimos un día máis, un luz máis, a dar conta á cidadanía, a través voso, que creo que é como se debe facer, a través dos medios de comunicación, os que non debemos sustituir de ninguna maneira, pois dos acordos que tomamos na xunta de goberno, que hoxe son importantes, ademais cunha cuantía, pois a verdade é que é importante, superior ao 1.000.000 de euros, e sobre todo porque creo que hai moitos temas de actualidade que seguramente logo salirán, non? Pero o primeiro é eso, o primeiro é un exercicio de transparencia, un exercicio de comunicación que debemos facer evidentemente en cada ocasión e cada vez que se toman decisións. Tamén avanzo que esta semana faremos desconvocados tamén a un balance que vamos a facer dos 3 anos de mandato, e, bueno, pues onde se dará xa unha visión moito máis amplia de todo o que son os 3 anos de traballo, pero bueno, hoxe toca dar conta dos acordos, e eses acordos pois teñen as seguintes cifras. En primeiro lugar, decir que os acordos movilizaron un total de 1,1 millóns de euros, logo que incluso fora metida a última hora por vía de urxencia unha subvención, e por tanto chegamos a financiar 41 accións de cooperación prácticamente con todo o mundo, con concellos, por suposto, pero tamén a colaboración con entidades empresariais, con entidades que desenvolven o territorio, e tamén, por suposto, cas tradicionais asociacións ou entidades sociais, culturais e deportivas. Obviamente, trátase dunha colaboración cas administracións, neste caso cos concellos, fundamentalmente, que é o noso obxectivo, pero tamén se trata unha colaboración público-privada, porque hai moitas entidades, sobre todo no ámbito social e deportivo, que chegan evidentemente donde non chegamos as propias administracións e contribuyen a dar eses servicios á ciudadanía que normalmente non tería. Comenzamos, como sempre, ca cooperación cos concellos. Neste caso, pois trátase de un total de 13 subvencións destinadas a 7 concellos e que supoñen un investimento de 567.875 euros. Cantidade importante, entre as que destacan algunhas delas, como xa sabedes, logo será a nota de prensa. A nota de prensa van detalladas hasta a última dos acordos, pero bueno, para non cansar nesta rolda de prensa, algunhas cuestións importantes, como é, por unha banda, os 150.000 euros destinados á construción do campo de fútbol de Viana do Bolo. Este proxecto esta subvención enmarcase dentro do plan de infraestructuras deportivas que impulsamos neste mandato, polo que estamos a invertir máis de 3,6 millóns de euros en renovacións de 9 campos de fútbol da nosa provincia: Arnoia, Lobios, Cartella, Moeiro, Trives, Toén, Esgos, Tenlle e Viana do Bolo. Estamos falando dunha inversión moi importante que está axudando, evidentemente, a mellorar moitísimas condicións da nosa provincia, neste caso no ámbito deportivo, concretamente no ámbito da práctica do fútbol. Pero tamén temos colaboracións con outros concellos, por exemplo, neste caso co de Padrenda, con dúas inversións, fundamentalmente unha delas a de 100.000 euros para o acondicionamento da residencia de maiores, do entorno da residencia de maiores, na que se está levando a cabo unha inversión importante por parte do Concello. Sabemos que é unha das súas inversións estratégicas e que vamos a, por suposto, desde a Diputación colaboramos nesta inversión. Recorden que acabamos de rematar un plan ca Xunta de Galicia de inversións en 17 residencias e centros de maiores, centros de día, que supoñen crear máis de 400 novas plazas de residencia na nosa provincia, e que supoñen evidentemente unha oportunidade de servicios e sobre todo tamén unha oportunidade de emprego nos diversos concellos. Esta inversión vai
nese plan, porque non vamos a parar. Despois dese plan ven outro que anunciará a Xunta, no que tamén vai a colaborar a Diputación, pero ademais nos seguimos facendo actuacións, como neste caso en Padrenda, por onde eles xa siguen por a súa conta traballando e nos seguimos axudando. Xa digo, o detalle teñeno concretamente das inversións cos concellos. Tamén destacan, por exemplo, 50.000 euros para o Concello de Vilar de Barrio para cofinanciar a inversión da Confederación Hidrográfica, neste caso para o saneamento de Arnuide, ou 40.000 euros para a reparación e mellora da rede de saneamento de Luintra, en Nogueira de Ramuín, ou 60.000 euros o Concello de Lobios, por un lado por o gasto de funcionamento do GESE para a humanización do camiño da vila, ou 34.000 euros para o Concello de Ribadavia para actividades culturais, ou casi 70.000 euros para o Concello de Vilar de Bos en obras de abastecemento e pavimentación, e tamén 45.000 euros prácticamente para a comarca de Verín, a mancomunidade de concellos da comarca de Verín, para a adquisición dun camión de recollida de lixo, que saben que prestan este servicio á mancomunidade os concellos asociados. Bueno, insisto, calquer outro todo o detalle o teñen na nota de prensa, e aí está detallado pues, todas as inversións, sin perxuicio de que estas máis importantes las comentarei eu. Como decíamos, outro apartado importante desta Xunta de Goberno foi a colaboración con os acordos de colaboración con entidades que prácticamente pois representan a outra mitade dos acordos tomados, o importe son 27 subvencións, son 528.850 euros, casi 529.000 euros, non? Aí destacamos, teñen tamén o detalle, insisto, na nota, pero destacamos 144.750 euros para actividades empresariais de produtores, de comerciantes e de desenvolvemento rural, 154.000 euros para o terceiro sector e para profesionais sanitarios, 23.000 euros neste caso para agrupacións de protección civil, 38.000 euros para actividades culturales e 169.000 euros para o mundo do deporte. Permítame lembrar neste último apartado que a aposta que estamos a facer dentro da Diputación polo mundo do motor, polo mundo da actividade do motor, esa segunda edición do programa Futuro Motor, en colaboración coa Federación Galega de Automobilismo, e que está a permitir que un novo talento ourensán, neste caso Gerai González, adquira experiencia participando na Sandero EcoCop Galicia cun coche de competición patrocinado pola Diputación. Saben vostedes que nesta provincia hai moitísima afición ao motor, moitísima afición ao rally e moitos talentos que temos que tratar de apoiar, evidentemente, e tamén é unha maneira de apoiar esa colaboración. Bueno, insisto que o detalle da colaboración con entidades teñen unha nota de prensa, pero resalto algunhas das máis importantes. Por exemplo, 45.000 euros para o Consello Regulador de Monterrey, para gastos de funcionamento e apoio técnico, en este caso, ademais de xestión de redes sociais e demais, 20.000 euros para a Asociación de Empresarios da Área Industrial do Carballiño, 10.000 euros para os comerciantes de Celanova Chea, 10.000 euros para o Consello Regulador de IXP Pataca de Galicia, 56.000 euros para o GDR 10 Limia Arnoia Programa Terra, 43.000 euros para a Asociación de Autismo Ourense para gastos de funcionamento, 20.000 euros para a Escola Rural da Limia, etc. Bueno, Fundación Discapacitados de Verín, Asociación Galega de Enfermería, o que dicíamos, Agrupación de Voluntarios de Protección Civil, tamén en Cultura, a Fundación Carlos Velo, a Asociación Cultural Luarada, a Asociación Cultural Os Potiños, Capela Madrigalista, Federación de Libreiros, Círculo Poético, Escudería Celanova, Escudería Luintra, Escudería Ourense, aí son os rallies diferentes feitos, Federación Galega de Automobilismo, etc. En definitiva, creo, xa digo, todo o detalle concreto das inversións están na nota de prensa. Pero eu creo que unha simple revisión a cantidad de acordos adoptados,
A variedade dos mismos creo que reflexa evidentemente un correcto funcionamento da institución que atende dun lado aos concellos e do outro lado pois atende a todo este tecido. Aquí pois efectivamente aténdese a cultura, o deporte, as entidades sociais, o mundo empresarial. En definitiva, colaboramos con todo o mundo e ademais creo que facemos dunha maneira ordenada, dunha maneira planificada, dunha maneira que a xente sabe efectivamente que pois ten unha subvención, ten unha petición de subvención e o que pasa é que non se queda aí e logo pois non será executado, senón que periódicamente ustedes veñen que cada lunes vimos aquí dicindo, pois agora xa esta concreta adjudicada esta xente, a cada unha das entidades ou a cada un dos concellos, co cual teñen que teñen toda a liberdade xa para executala, tempo suficiente para facelo, en definitiva planificación, en definitiva tempo tamén para execución. E nada, antes de continuar, tamén creo que é necesario pois mostrar dende aquí, desde a Diputación de Ourense, creo que desde a provincia de Ourense podemos falar en nome de todos, queremos enviar, desde logo, facernos eco da situación dos incendios, neste caso no centro de España, en Ávila, Madrid, Castellón e Toledo. Evidentemente, unha situación que nós coñecemos ben e que hai case un ano, 12 de agosto, empezamos a vivila aquí. Bueno, pois a verdade é que sabemos do que falamos e, por lo tanto, nós estamos en a Xunta de Galicia sempre en disposición de axudar. A Xunta de Galicia mandou efectivamente xa efectivos. Nós temos que cubrir precisamente o que temos aquí, entonces hai unha perfecta sincronía entre ambas institucións e se somos necesarios temos a capacidade apoiaremos, pero creo que é moi importante tampouco non descuidar o territorio e, por tanto, quen ten esa capacidade que a Xunta o fixo. Así que, bueno, é momento de axudar, como nos axudaron a nós, porque efectivamente fai un ano aquí houve bombeiros e forzas de emerxencia de prácticamente toda España e nós, evidentemente, como Galicia, además da nosa solidaridade e a nosa comprensión e a noso apoio, dende logo tamén temos ese apoio que, insisto, se fai coordinadamente a través da Xunta de Galicia enviando pois eses efectivos directamente ao lugar para que apoyen e nos quedamos, pois dicir de alguma maneira, en retén esperando ser chamados se fora o caso cuidando un pouco da casa. Iso é o que tamén quería decir para finalizar e ata aquí o que eran os acordos da Xunta de Goberno e a partir de aquí pois o que vostedes gusten plantear. Bueno, vamos alá. Eu queria preguntar pola última hora, digamos, o que coñecemos hoxe mesmo, non? Que, bueno, a victoria a medias, non se nomea Patrimonio Mundial a Ribeira Sacra, pero parece que lle dan un ano de prazo, non? Sí. Para dar máis información, non sei como valora a noticia, se cree que é positiva para a provincia, non? Ou esperaba máis? Bueno, vamos a ver, empezo por a pregunta que vostede me fai, logo razono por que chego a esa conclusión. Efectivamente, positiva, sí. Esperaba máis, pois non nas circunstancias nas que chegamos. Antes de iniciarse eu creo que isto xa non é ser ventaxista porque xo dixen na última rolda de prensa que dei aquí, antes de chegar á reunión si esperaba máis porque eu, como lles comentei, participei, fun evaluado como responsable público pois en dúas ocasións por representantes deste grupo de ICOMOS. E a verdade é que no que a min respectou, porque significaba o apoio que lle podíamos dar dentro da Diputación, ademais valoraba moito que fora unha candidatura de dúas provincias e as diputacións, ambas as dúas diputacións, déramos ese apoio provincial á candidatura, que non, a veces non é fácil, que haxa, incluso son diputacións con colores políticos diferentes. E, sin embargo, cun obxectivo común que a Ribeira Sacra fora Patrimonio da Humanidade. Entón, chegamos, a verdade é que o mazazo que levamos cando se nos, por o grupo de ICOMOS, que é o asesor e o que prácticamente determina que quen se escribe e quen non se escribe, pois a verdade é que pois foi un mazazo cando nos dixeron que a proposta diles, ou cando coñecemos que a proposta diles era non inscripción. Claro, se non se chega a producir o que se produciu na vía diplomática, a única
o único punto de debate era ese. A única proposta era a non inscripción que patrocinaba ou que proponía, mellor dito, o Grupo ICOMOS, non? É certo que entendemos que non era xusto, e entenderon moitos países, evidentemente, por eso se chegou á situación que se era, que non era xusto ese informe ca candidatura, e por eso se produciu esa situación extraordinaria, que inicialmente 3 países e ao final se chegou a votar 6 e ao final se chegou a un acordo con 15 dos 21, pois inicialmente 3 países dixeron que non era xusto, que o informe non era caído e que a Ribeira Sacra merecía ser candidata, ou sea, merecía ser Patrimonio da Humanidade. Iso provocou a presentación desa enmenda, que logo foi apoiada por 6 e logo transaccionada ao final por 15, non? En donde se pedía o contrario, se pedía unha cousa extraordinaria, era entre comillas, ignorar o informe ICOMOS e pasar directamente á inscripción. Eso non é nada fácil facelo, é extraordinariamente difícil. E aí eu quero facer un apartado antes de continuar co desarrollo de recoñecemento para a labor da candidatura española e fundamentalmente neste caso para a labor diplomática do goberno de España, sin pelos na lengua. Evidentemente, nós como autonomía lideramos, pedimos, axudamos, demos todos os datos, fixemos os deberes, pero ao final quen se move no ámbito diplomático é quen ten a competencia en das relacións exteriores, que non é outro co goberno. E a verdade é que o goberno, neste caso con Miquel Iceta á cabeza, fixe unha labor extraordinaria hasta o punto de, bueno, pues conseguir registrar esa emenda, conseguir o apoio decidido de 6 xa países e despois a dúbida dos demais países, non? Había outros 5 que se estaban en contra e despois había pois eses que quedaron indecisos entre, pois por unha parte querían apoiar a nosa candidatura e por outra parte pois tampouco querían levar a contraria o Grupo ICOMOS, non? Bueno, ao final chegouse a unha situación que é a mellor a que podíamos chegar. Podíamos ir a un todo ou nada e entonces se salían que creíamos que tiñamos eses apoios, podía salir a inscripción directa, pero tamén podíamos la perder por un ou dous, e por tanto quedar a candidatura moi gravemente tocada ou casi imposible de sustentar, porque temos que recordar que xa foi de volta unha vez, bueno, foi retirada antes unha vez, e se agora a segunda vez perdía, evidentemente era moi difícil volver a levar. Entonces chegamos nunha situación na que creo que é de traballo, pero que é moi esperanzadora, e é cal foi a situación? Pois o que se dixo é devólvase técnicamente a candidatura para facer as correccións que se propoñen por o Grupo ICOMOS, pero o Grupo ICOMOS non queda como un espectador, oblígase a colaborar na resolución destes reparos que poñía, destas emendas que poñía. E claro, entonces, pónsenos entre comillas difícil e fácil. Difícil porque vamos a ter que evidentemente traballar e acordar co grupo efectivamente asesor cada punto dos que il poñía, pero fácil porque no caso de poder facelo, e creo que estamos en condición de poder facelo, efectivamente, pois obviamente a continuación é votar simplemente sobre que se cumplen eses requisitos, non é empezar de novo de cero a candidatura. Por lo tanto, temos un ano para facelo e creemos que a situación neste caso, non sendo a mellor era sin duda que non lo deran, pero a peor era bastante máis factible que non lo deran, e entonces estamos nunha situación en que non lo dan si cumplimos, e creemos que vamos a cumplir, vamos a poñernos a traballar. Dende logo, a Diputación de Ourense sempre o tuvo claro. Cada proposta que se fai por parte dos responsables do territorio por a Xunta de Galicia sempre é apoiada por a Diputación, porque creemos que é un dos tesouros máis importantes que temos na nosa provincia, e se me apuran, eu creo que non, podemos coincidir probablemente en que sexa o primeiro reclamo turístico da provincia, a Ribeira Sacra. E o añadirlle a condición de Patrimonio da Humanidade, eu dicía onte, cando estábamos nesta discusión, que hai 8 días España ganara o Mundial o domingo, e que se onte hubiéramos logrado a inscripción, hubiéramos ganado tamén o Mundial a provincia de Ourense. Bueno, neste caso, pois, digamos que non o ganamos, pero creo que podemos ganar en pouco tempo. E, por tanto, pois eso, cunha sensación un poquinho agridulce no sentido de que podíamos ir de cabeza, pero tal como se puxo, cunha sensación moi importante de que isto
temos prácticamente todas as papeletas para conseguilo e ainda que teñamos un pequeno retraso. E eu, suposto, volvo a rematar agradecendo enormemente a delegación española encabezada por o goberno español o traballo feito, porque sin ese traballo para nada se hubiera conseguido esta situación de ninguna maneira. Así que pues agora a traballar, a subsanar, e dentro dun ano seguramente vernos para ver que cumplimos e, por tanto, que nos inscriben como Ribeira Sacra, como Patrimonio da Humanidade. Moi esperanzados. Sí. O sea, que a Ribeira Sacra é o principal atractivo turístico da provincia, que ninguén olvida. Sí. E dice Icomos que demostrar o valor excepcional dese territorio, é dicir, que ese territorio sea excepcional en comparación a outros moitos territorios que hai no mundo, sería complicado de demostrar, me imagino. E que ten en conta que 50 expertos de Icomos avaliaron retiraron, a non inscribir a candidatura. Como se vai convencer eses 50 expertos? Bueno, eses avaliaron poñendo unha serie de condicionantes. Non avaliaron por decir simple e llanamente que non cumplió os requisitos, senón cunha serie de condicionantes, unha maior protección do territorio, unha intentar controlar todos os efectos do cambio climático, é dicir, cousas bastante razonables, non cousas imposibles. Por lo tanto, por eso tamén é excepcional que ahora 15 países dos 21 digan que o Grupo Icomos ten que asesorar a España, neste caso a candidatura, para cumplir co que il pide. Iso tamén é completamente excepcional, que 15 dos 21 o fagan, e iso é o que se chegou. Por lo tanto, entendemos que esas condicións que pon o grupo son cumplibles e, además, vamos a traballar da maudiles porque así nos exigen os países. A parte técnica está clara, a victoria diplomática tamén está clara. Dos 21-15 apostaron por a candidatura. Pero a Deputación, como promotora da candidatura, onde considera que está a excepcionalidade do territorio da Ribeira Sacra? Nos propios valores paisajísticos, culturais, etc., que fundamentan a candidatura. Eu creo que eso está explicado a candidatura a Ribeira Sacra, a Diputación axuda, que leva este tema fundamentalmente é a Xunta de Galicia. Non é unha cuestión promovida por isto eleva a Xunta de Galicia. E esta candidatura foi avalada, foi a única candidatura do Estado español. Non é avalada solamente por a Xunta de Galicia, foi presentada por o Estado español e foi, evidentemente, en base aos argumentos que están aí. Pero os primeiros promotores foron as diputacións. Hombre, encantado, claro que sí, claro que non, pois que sería grave que o primeiro promotor fora o goberno de España, e que non nos déramos conta aquí. Teñen que surdir, evidentemente, quero dicir, sería grave, porque que nos viñeran decir de Madrid que non nos superamos vir, claro que os promotores somos nós. Pero quen despois materializa esa promoción é, en primeira instancia, no ámbito autonómico, a Xunta de Galicia, que quen fai o expediente, evidentemente logo no ámbito diplomático, no ámbito das relacións internacionales, o Goberno de España. O Goberno de España fixo moitas cousas. Precisamente cando hai que reconocer o Goberno de España, unha das primeiras cousas que fixo, además de presentar a candidatura, é presentar solo unha única candidatura, que é a nosa, que moitas veces se presentan máis dunha candidatura e iso dificulta enormemente que un Estado poida ter dúas candidaturas, e o Goberno de España presentou únicamente por España a candidatura da Ribeira Sacra. Eso creo que reflexa a excepcionalidade. Acolleu as nosas peticións e reflexa a excepcionalidade da petición, porque foi a única que presentou, que non o fai habitualmente, para potenciala. Un dos aspectos negativos que se recollen no informe de Icomos é que non se puido demostrar que as presas, os encoros, as centrais hidroeléctricas sean unha evolución moderna dos muiños tradicionais. Aí inciden moito nese aspecto. Eso como se vai demostrar? Bueno, pero vaise demostrar porque hai elementos correctores, igual que hai outros elementos naturales, patrimoniales, etc., que de por sí mismo terían peso suficiente para escribilo. Se non foran eses elementos como que vostede di, evidentemente habría unha inscripción directa. Eu podo dicir a miña experiencia. A mí me sorprendeu moito o informe de Icomos. Eu fun, xa digo, evaluado como responsable público, fun evaluado dúas veces, ademais con rigor. E a mí o que me dicían ao terminar os evaluadores, pois a miña sorpresa isto é un territorio excepcional, isto ten un paisaxe excepcional, isto ten unha historia excepcional, e isto está feito. Por eso, eu creo que comentei no hai 8 días aquí, aos compañeiros, que a miña primeira sorpresa foi cando me atopo con que o que dixeron os evaluadores logo non, porque eses evaluadores votaron, entonces non sei como se pode dicir unha cousa ou votar outra. O que nos dixeron foi isto
vémolo moi claro. E por eso o levamos, porque senón a Xunta de Galicia dáse conta que é a segunda vez que íbamos. Entón, tamén non é retirala, e vamos con moita forza, por eso a Xunta de Galicia o levou e o Goberno de España se comprometeu hasta o punto de, xa digo, de non promover ningunha outra candidatura. E xa digo, home, eu creo que é importante que nun debate que é inédito 15 dos 21 países digan que temos que poñernos de acordo. Eu creo que vai a salir. Que máis? Presidente, bo día. Bo día. Vostede solidarizouse coas provincias que desde estes días están sufrindo os incendios e a miña pregunta é se hai aquí en Ourense se están facendo os traballos que se deben facer. Hombre, eu creo que sí, eu creo que se están facendo os traballos, eso non quere decir evidentemente que podíamos ter, bueno, agora xa sabemos como é o clima, xa sabemos como é a vegetación e as circunstancias. Eu creo, decía outro día tamén nunha intervención, que frente aos que din que non se fai nada en materia de incendios, eu dou cifras, e a cifra é que nos anos 24 e nos anos 25 e 26 hai 22 novas brigadas ligadas a mancomunidades que traballan 6 meses en labores fundamentalmente de prevención, non existían. Ademais, esas brigadas están dotadas en casi todos os casos de material específico e avanzado de prevención e loita contra o lume. Bueno, logo aí seguimos co convenio que a Xunta de Galicia, que só ten esta diputación, que é para a adquisición de tractores rozadoiras, e que levamos xa 48 cando fagamos esta última compra. Estamos falando xa de máis da mitad da provincia suministrada. Temos compra de material por a Xunta de Galicia para a loita contra o lume. Temos as inversións na base de Berín, agora aprobada na base de Antela, e en diferentes bases. É dicir, eu creo que, sinceramente, logo todas as medidas que se fan en franjas secundarias, etc., eu creo que, con moitas eivas, moitas circunstancias, eu creo que sí estamos facendo os deberes dunha maneira importante, e esperemos que surga así. Desde logo, o que me nego, eu insisto con datos. O que me nego a dicir que non se fixo nada. Nada non sería non crear ningunha brigada, nada non sería fazer convenios ca Xunta de Galicia. Outra cousa, a formación que damos no Centro de Loita contra o Lume de Toén. É dicir, estamos, eu creo que, razonablemente preparados, además de maior vigilancia que pon a Xunta de Galicia, además de maiores medios. Eu creo que, razonablemente, estamos preparados. A outra cousa é, evidentemente, unha situación de descontrol como a que se está producindo hoxe, que a veces se fai imposible, non? Mais? Alguna pregunta máis? Nada máis. Bueno, pois moitísimas gracias.